Hands open wide to the weight of the pain. She fell where the embers met iron and rain. The world turned slow. How could she know?
Moi boas, son Pati Castro, benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal feita en galego e portugués grazas ao noso imperatore das ondas do extremo caos, Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show. Moi boas. Olá Pati, é um prazer estar de volta aqui ao Galiza Metálica para mais uma sessão de grandes sons, neste caso com uma viagem incrível até os sons das bandas do metal latino. Exactamente, neste episodio 153 preparadevos porque imos a entoparnos a bandazas brutales e ademais imos a mesturalas con bandas galegas e imos a ter unha entrevista na segunda hora. Sabes a quen, Filipe? Non sei, elucida-me. Pois a Moura, o que leva a cabana de Tomiño, a cabana de Tebra. Bem conhecido, aliás, pela sua rodagem em termos de bandas underground, non é? Exactamente, pero xa que vamos a empezar a rodar, vamos a empezar rodando ca primeira banda que acabamos de escoitar, que é brutalísimo, unha banda de death metal que leva activa dende 2014. Sim, uma banda de death metal são os Plague Storm, são bem Exacto. brutais, argentinos. Sí, e aparte que, bueno, unha banda potentísima e que acaban de sacar un temazo que acabades de escoitar, How Could She Know? Sim, é um grande tema que esteve aí certamente a derreter muitos tímpanos. Exactamente. E nos vamos a proseguir esta vez por Santiago de Chile, porque ali tamén temos unha novidade, pero esta vez de metalcore e new metal. Sim, aliás, o metalcore e o nu metal têm muita propagação entre as bandas, não é? Há imensas bandas atualmente de metalcore. Principalmente estes estão interessantes, os amadrias, acho eu. Não sei se é assim que se pronuncia. A Madrías, eu creo que sí, que é algo así. É unha banda que leva activa dende 2007 que acaban de sacar un novo EP, pois aínda non fai nada. É do que extraímos este Advertencia de Libertad. Prisionero, a reinventar, seré quien va.
En Galiza Metálica, Conexión Latina, unimos acentos. O metal fala a mesma linguaxe sonora. Estás aquí no Galiza Metálica escoitando este episodio 153 de Conexión Metálica e tiñan que estar presentes unhas mullerazas, un trío que ademais son 3 irmáns. Non sei se as coñecedes, pero bueno, xa estades tardando. Quem não conhece The Warning, não é? Aliás, penso que não há muito tempo atrás até estiveram ao vivo na Galiza. Non, pois non sabía eu Não isto. sei se estou a dizer nenhum engano, mas penso que sim. Pois, bueno, increíbles Ou por están perto. Alejandra ao baixo, Paulina e Daniela. Son as irmáns Villarreal. Brutales estas mulleres que son, bueno, pois a verdade é que grandes compositoras e aínda que non están metidas dentro do metal extremo, ni moitísimo menos, elas fan unha mistura de hard rock, rock alternativo, pois creo que é bo facerlle presencia porque acaban de sacar claro aí que sí. unhos singles novos e o que acabades de escoitar chamase Queroseno. Foi mesmo para incendiar a noite, não é? Com Pois querosene. sí. Aparte que me parecen super divertidas e creo que é Sim, unha aposta, pois bueno, Tem muita boa diferente. aceitação. Tem Sim. muita boa aceitação. Sim, sabe, Gosto, não- só não se gosta do género, não é?
pero Teñen bueno, presenza, polo pero menos. teñen presenza, teñen. Sobre todo que o saben facer moi ben. E xa que vamos falando de mulleres, porque aquí me gusta darlle representación ás mulleres, xa que pois o ser eu unha persona do xénero feminino, pois me gusta que haya tamén máis mulleres presentes Sim, no e programa. sendo eu portanto, um ser do género masculino, também gosto que estejam presentes mulheres. Pois así me obviamente. gusta. Así deberían de pensar moitísimos máis e moitísimas máis. E vamos a falar de Ferreter, que é unha banda pois noviña que comezou alá polo 2023, fai unha mistura de metal alternativo e son da zona de Chile. Interessante, com o título do tema, Crónicas de um Corsário. Estou a ver o que aí vem, não é? Sí, é unha canción, pois, como vos diría eu, pois, que navega un pouco dentro da melodía, pois, nese metal alternativo que se pode ir un pouco para calquer lado, pero que, sobre todo, a súa vocalista, Javiera Torres, non defrauda, así que vamos a escoitar ese Crónicas de un Corsario. Say
Sinte o poder do Galiza. Metallica.
E recorda que estás a escoitar o Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño, na 106.1 de Radio Piratona de Vigo e na 102.3 de Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos. Recordade que podedes poñervos en contacto co Galiza Metálica para que pasen aquí as vosas bandas. É tan fácil como mandar un mail a galizametálica@gmail.com ou poñervos en contacto nas redes sociales do Galiza Metálica, tanto en Instagram, TikTok, Facebook e, bueno, e creo por que aí xa fora, está. não é? Já Mas está. esta advertência não é só para as bandas, também para aqueles que nos escutam, porque não também participar no Galiza Metálica, enviando sugestões, porque podem conhecer bandas que nós não conheçamos e Exato. podemos eventualmente rodar por aqui, até datas de concertos que estejam a acontecer nas suas zonas, estejam à vontade para mandar uma mensagem para o Galiza Metálica. Sí, Vamos sempre. criar aqui uma comunidade, todos Sempre. participam. Claro, só assim é que as coisas vão em frente. Pois sí, Não porque somos só nós a puxar, temos que ter os Exactamente. ouvintes e não é só as bandas também. É o que iba a decir, isto é un traballo entre todos. Se Cada un queremos faz a súa facer un parte. pouquiño de comunidade, pois non só están as bandas facendo música ou están os medios facendo representación ou as salas, senón tamén o público, que é o que tamén manda, no fin ao cabo, en o que quere escoitar. Así que vamos a escoitar a unha banda ben interesante que son os One Monster Riot. Bueno, de feito xa os escoitamos, son Sí, uns sí. vigueses noviños que comenzaron alá polo 2024. Sim, lançaram um EP atrás, não sei se foi há 2 anos atrás pelo menos, e agora estão com um single novo que mostra uma banda mais musculada ainda, mais produzida, mais elaborada e com bastante ambição sonora. Sí, eles Belo fan unha improviso. mistura de thrash metal e metalcore, así que xa con eso, pois, xa vedes que son bastante potentillos. Sí, o cartón de visita. E son un dúo, pois eso, xoven que necesita un pouco de representación, así que tan pronto como vexades que hai un concerto onde están One Monster Riot, e de habelos, é que estivemos a escoitar deles. Estivemos a escutar As We Wither. Pois ben interesante e aparte moi novedoso, porque acaba de sair, Sim, pois, sim, uma semana, nem isso talvez. Non, saliu este domingo pasado. Sim, lá está, nem isso, tem uma semana. Nin eso, estábamos tempo pasa. quentiño, vamos ardendo. E despois de escoitar a One Monster Riot, pois temos que escoitar a Rei Toro. Quer dizer que vamos até ao Uruguai. Ai, sí, mira que me gusta esta xente. Xa Sim. levan activos dende 1998. Uma instituição do metal latino e não só. Eles que vão estar ao vivo pela Galiza e pela Península. Não sim. vão a Portugal, mas vão estar pelo menos entre a Galiza e o resto de Espanha. Sí, de feito creo que hai unha data deles próximamente na Galiza, non sei por onde era, en Vigo, pode ser no Transilvania. Sim, no próximo sábado, dia 20, se não me engano. Pois, xa sabedes, non perdades a oportunidade porque están facendo unha presentación dos seus novo traballo do que imos a Sí, moito escoitar agora mesmo este Némesis. Este film
Hola, ¿qué tal? Son Sara, a batería de Baleas. Nada, quero mandarlle un saludo a todos os ouvintes de Galiza Metálica e de SOS Heavy Metal Radio Show. Hola, moi boas, aquí Xavi de Raiva e mandous un saúdo aos ouvintes de Galiza Metálica e Heavy Metal Radio Show. Una abraçada a tots els oients de SOS Heavy Metal Radio Show e da Galiza Metálica da par da Inda. Hola, son Fernando Costas, baterista do Grupo Troll. Esperando que os guste a nosa música, os mando apertas para todos os ointes de Galicia Metálica e SOS Metal Radio Show. Veña, un saludo. Seguimos aquí no Galiza Metálica escoitando non só a bandas que acaban de sacar novidades, sino tamén facendo o recordo de bandas brutales con temazos como este que acabamos de escoitar, Narco Hell. Uma banda brutal que nos chega desde o Rio de Janeiro. Chamam-se... A ver se eu consigo pronunciar isto. Deixa, já me perdi até. Onde é que está o nome Somos deles? LAC, que é Lacerated and... Carbonized. Carbonized. É isso mesmo. Já me tinha perdido por aqui, não é? Unha banda tamén, pois que xa levan activos dende 2005 e fan death metal e vamos, me encantou este Narco Hell, é brutal. Sim, Encantoume, eles chamam mesmo Hell de Janeiro. Rio de Janeiro, Hell de Janeiro. Sí. E aparte que vai moi ben, né? Pola zona, o Narco Hell, cuidado. Sim, eles dizem que tentam transmitir a realidade atroz do Rio de Janeiro, non é? Aquilo deve ser terrível. Pois, bueno, o seu propio tema ben o di. E agora nos vamos a visitar a Coruña, bueno, entre a Coruña e Madrid, porque é unha banda que realmente está asentada en Madrid, pero que veñen da zona da Coruña. Estamos falando dos nosos queridos Bloodhunter. Aliás, eles denominam-se mesmo sendo galegos, apesar de tudo. E estão de volta com um grande trabalho, o Sons of the Abandoned. É um trabalho muito bom, já o escutei de princípio a fim, é brutalíssimo. Para mim até talvez o melhor. Tem produzido até agora um álbum interessante que inclui uma versão de um tema original dos canadianos Annihilator, o Human Insecticide, que é uma cover brutalíssima.
Pois, bueno, sin duda, diva satánica nunca defraudan, No, ningún nin o dos Dani Arcos, compañentes. nada. Nunca defraudan. Si podedes, pois, oye, non perdades nunca a oportunidade de velos en directo porque é un gustazo. Vamos a escoitar o seu The Devil's Own. berro, cada riff, cada golpe, directo a túa pel, aquí no Galiza Metálica.
E seguimos rodando aquí no Galiza Metálica nesta noite de Conexión Metálica neste episodio 153, recordándovos que estamos escoitando bandas que non só están na península, non, senón que están ao outro lado do Atlántico. Sim, estão na Península Latina, non é? Exactamente. E que ademais temos unha conexión, sexa por cultura, sexa por idioma, pero esa conexión metálica existe e querémola facer aquí, representada, porque a verdad que merecen ben a pena. Acabamos de escoitar agora uns mexicanos brutales que fan unha mistura de speed heavy, speed Sim, heavy, pouco por aí, heavy metal, speed metal. Sí. Estes Jet Jaguar são bem conhecidos também. Sí, e trouxeronos pois algo novedoso, o seu Eternal Light, ben bonito ademais. Não sei ben se lindo. disseste que eram mexicanos. Sí. Sí. Activo xa dende 2014, unha banda que xa leva uns cuantos temazos no seu haber e o que lles queda, porque Sim, aparte sim. están ben activos na Sim, e carteleira. uma banda também muito adepta do Speedy González. São bem rápidos a tocar. Moito mesmo. Nos vamos agora tamén rapidamente a Chile. Sim, os pastéis de Chile são bem apreciados aqui por Braga. Sí, nos vamos a escoitar algo brutal, death e thrash metal, pero ben brutaliño. E ademais cunha novedade, estamos falando de Undercroft. Sim, falas de Scream in Genocide. Bem, a propósito, já que falamos de genocídio, com tudo o que vai acontecendo atualmente no mundo, só se pode pensar nisso mesmo. Pois si, ocurrenseme uns cuantos exemplos de xenocidio que hai agora Cada mesmo vez máis, presente. non é? Sí, pero a verdade é que non sei se estades vos aí no mismo punto que a nós, pero nós creemos que cada vez está aumentando e escalando máis o nivel de violencia a nivel global. Así A todos os que níveis, não é? vamos lle dar aí un pouco de berro e vamos a facelo con este Scream in Genocide. Destruction of food and of evil.
E xa para rematar esta primeira hora aquí no Galiza Metálica 153 Conexión Metálica, tivemos a unhos colombianos da zona de Bogotá, fan death e thrash metal. Os Neurosis, neurose total, en termos sonoros. Totalmente. Bautizados con Rencor, e o que acabamos de escoitar dunha banda que levan activo xa dende 1998, toda unha institución esta. Sim, são já quase 30 anos, com muito rancor. E dunha banda ben antigua, pois nos vamos a unha banda novedosa que aparte acaban de sacar este 2026 algo novo. Estamos falando de Musgo 981. Uma banda nova e bem interessante. Lançaram este novo trabalho que é qualquer coisa bem frio. Não está quente, tem estado quente, não é? Mas é um trabalho bem explosivo. Gostei bastante, tem temas muito fortes e foi, sem dúvida alguma, uma agradável surpresa. Aliás, eles têm rodado bastante em termos de espetáculos ao vivo. Podes vê-los um pouco por todo lado na Galiza. Pois sí, desde que comenzaron alá polo 2023 non pararon, e hai que decir que teñen pois componentes como, por exemplo, os Desaparecidos Teima, pois teñen aquí a súa representación. Menos mal. Andava aí há uns tempos também a lamentar-me o fim dos Teima e aqui estão eles, alguns deles. Pois, algún deles. Vos vamos a escoitar este Frío. Galiza Metálica especial Conexión Latina, do Atlántico a Latinoamérica, riffs que unen culturas, isto é metal en conexión.
Estás a escoitar o Galiza Metálica 153 Conexión Metálica. They're gonna die!
E no comenzo desta segunda hora aquí no Galiza Metálica 153 estivemos con dúas bandazas brasileñas. Unha de 2020 de Melodic Death Metal e que ademais ten a unha vocalista brutal, Caroline Ferreira. Sim, provavelmente de descendência portuguesa, não é? Com o nome de Ferreira só pode ser mais intensidade ao som desta banda. É incrível, tem 6 anos de existência, mas a coisa é bem dura. Moito, e aparte que ela, menudo bozarrón. Falamos de erúdica, non chamamos? Sim. Falamos, e escutamos este Resistance Unchained. Oh yeah. E despois con outra banda tamén brasileira, de thrash metal de 2008. Estamos falando xa dunha xente que levan xa un peso en todo o underground brasileiro. Estamos falando de Critical Fear. Thrash metal, não é? Desde 2008. Oh yeah, é que xa levan uns cuantos. Com o Land Reform. E agora, garota, que vem aí. Pois nos vamos a quedar en Brasil, porque a verdade é que hai grandes bandas e sobre todo se nos vamos a buscar en estilos extremos, temos a mullerazas como as que forman Cripta. Sim, mais uma banda poderosíssima. Elas estão sempre em turnê, em grandes turnés, em grandes concertos, e é uma banda feminina, como tu bem dizes, que tem crescido muito, mas mesmo muito nos últimos anos. Goste-se ou não se goste delas, não é? Sí, bueno, a ver, a súa líder, por así decirlo, pues arrastra tanto a xente que lle gusta como que, que non... Sim, que mas non tem a sua qualidade, a sua presença, a sua atitude. Tiveram uns dias atrás em Portugal e certamente incendiaram tudo. Aliás, como sempre fazem. Pois vamos a escoitalas co ser Lord of Ruins. Forgotten warrior within me.
Galiza Metálica Internacional. O mundo ruxe e nós ruximos con el. E agora toca escoitar a entrevista de Moura, o que leva a cabana de Tomiño en Tebra e ademais o que organiza o Galician Cult. E para eso pois vamos a poñer un acompañamento de luxo, a Capela Mortuaria, a Tape e a Queimada. Quedadevos para escoitar esta entrevista. Moi boas, estamos con Moura da Cabana. Vamos a falar un pouco con esta persoaxe xa, porque xa podemos decir que despois de unhos anos falando da Cabana de Tebra, pois hai que conocer un poquinho máis a fondo a quen a leva. Moi boas, que tal, Moura? Boas, todo ben aquí, traballando, como sabes. Bueno, contanos así para que te conozcamos un pouquiño en que zona está o sitio da Cabana en concreto, por que zona te moves e tamén contanos porque un pouquiño máis para adiante vamos a falar de un festival que tamén organizas. Vale, a Cabana existe desde agosto de 2023 en Tebra, que é un conxunto de aldeas, un valle en Tomiño, entre Tomiño e Gondomar, a sensiblemente 35 kilómetros de Vigo, en dirección a Portugal, de donde soy. Soy de Camiña y nada, me movo sobre todo en la zona entre Porto, Braga, Barcelos, pois
e agora máis recentemente tamén Paredes de Coura e Barroselas, obviamente, e a escena aquí, claro, entre o Troncobar e, bueno, o que vai habendo, bueno, o Canecas, que este ano non habrá, pero, bueno, hai escena por aquí na zona raiana e nada, e por iso aquí crecí, aquí nací, emigrei e pues ahora mismo estou de volta a fai uns anos, así que quero aportar tamén. Claro, e unha cousa, me supoño que o vivir nunha zona raiana, pois de ti xurdeu esa cousa de querer unir esas dúas escenas que tivedes activamente. Claro, a ver, os meus primeiros concertos voluntarios, o sea, bueno, foron en Tui e en Vigo, na Chorruca, e en Tui, pues, no bar que íbamos, que era o Café Teatro, no Casco Velho de Tui, e tamén ao lado do Café Teatro estaba o Fromins. O Café Teatro era máis conotado para o punk rock, para quen non o conoce, non o llevo a conocer, e o Fromins era máis conotado metal e estaban xusto lado a lado, así que iso, sobre todo, contribuiu na miña xuventude a poder ter estos espazos en Tui, e sendo de Camiña, pois iba con os meus colegas de Valença e fixemos amistades con amigos de A Guarda, de Salseda, de Vigo, de propia Tui, obviamente, e de toda a contorna, e nada, o que é natural, a xente da nosa proximidade geográfica e cultural, claramente. Sí, e sobre todo que cando estamos falando de metal, pois seguramente non serían tantos garitos que pinchaban metal, e era normal que ao final, pois, fora desos sitios a ver as bandas ou a escoitar metal aos mismos garitos, non? Sí, a ver, en Portugal a escena extrema, deberéis saber, está bastante máis próxima entre donde vengo eu, que o punk e o anarcopunk, con o que é o hardcore e o crust e o death metal old school e toda esa chisma. Bueno, as escollas, por exemplo, do Festival Barroselas entran moitas veces no hardcore, os propios festivais máis pequenos en su día, digamos, o Ben Arder, o Encima do Joelho, a ver, había unha grande cantidade de festivais que sempre puseron en Portugal, digo eu, sempre puseron lado a lado o punk hardcore e o death metal e eso. Bueno, como sabemos, temos no Consello nativo en Portugal temos o Sonic Blast, que tamén eso, podemos traer tanto grupos de doom e de black metal como trae grupos como Circle Jerk ou grupos máis, o Scatterbrainiac, incluso da propia escena underground de Porto. O sea que esta amplitude, por lo menos en Portugal, é natural. En España sí que, sendo unha escena máis grande, ambas as escenas son máis grandes, na miña opinión, claro que teñen os seus propios espazos e iso conlleva obviamente a agregacións de xente diferente. Claro, exatamente o que fago eu entre o norte e o sur das Beiras do Miño, pois intento facer tamén basicamente con todos os azimuts do que para min a escena underground e extrema tamén, se queres. Sí, a verdade é que me supoño que sobre todo a Cabana é máis conocida por esa escena underground e un pouco máis metida dentro do extremo, non? Sí, bueno, é o que se pode pagar, non do broma, non. A ver, isto é un círculo e é un circuito propio, e nada, tanto a ver, é bastante igual de traer un grupo de Berlín que este en Xira ou que queira vir aquí a coñecer a zona e a escena, que traer un grupo de Lisboa ou de Madrid. Veamos, al día de hoy cuesta tanto un billete de avión de Londres a Oporto como cuesta un tren de Madrid a Vigo, digamos. Por lo tanto, non é tanto a cuestión, pero sí realmente o interés e a naturalidade con que se desenvolven estas relacións e a propia escena. E claro, realmente o que eu quero facer non é propiamente que a Cabana se venga un sitio central, antes por o contrario, quero que haya unha míriade, unha constelación, digamos, de
de espazos que poden permitir pois que o circuito galaico entre o norte de Portugal e Galiza, pois que sea un sitio de paso prácticamente obligatorio para grupos, así como fixeron o Arroselas, o Canecas e moitos outros festivais que para min entran no rollo do underground polo trato e pola maneira que iso que conlleva iso que esta zona ten unha grande productividade de grupos, hai moitos grupos de todo dende o punk, o grindcore, pasando polo death metal, polo black metal, polo folk punk, o que queiras. O sea, somos unha zona moi prolífica, tanto a nivel de grupos para tocar entre nós, como para que vayan afuera, e como a xente de afuera, grupos de afuera, vengan aquí. E tan solo quero eso, aportar a esta lógica que creo que ya existe naturalmente a fai más décadas, ¿no? Sin duda, temos aí unha escena ben rica no norte do Portugal e na Galiza. Not your
Vamos a falar un pouquiño do festival que ti organizas. Contanos un pouco cales son as datas, cales son as bandas, contanos. A ver, este ano apostamos por un novo formato. En vez de ter 10 grupos cada día, teremos, 7. E serán 4 días e non 2 separados en 2 fins de semana. O 26 de xuño e o 27 de xuño e o 18 de setembro e o 19 de setembro. E nada, e despois de cabezas de cartaz, terá grupos tanto de Portugal como de Galiza, e de País Vasco, por supuesto, e tamén un de Cataluña, o sea, os dous fins de semana, e é encabezado entre moitos outros grupos por Sotaterra de Cataluña, de Crust, Skunk de Crust Grind de Canadá, Winnipeg, que son de gira, esto en xuño, e en setembro por Cronol, un grupo, o sea, que é unha muller cantante e é de David, bastante político dali, de Holanda, e un grupo de nosos amigos de Compostela, o Sergio e o Couselo, que están ahora mismo e fai bastantes anos en Burdeos, con que tivo un grupo, o Couselo, que é Global Horror. E finalmente Deviated Instinct, un mítico grupo dos anos 80 de anarco-punk mezclando con metal, exactamente, que é Deviated Instinct de Norwich, no sur de Inglaterra. Que guai. Ou seja, un cartaz ben interesante, non? E ademais, pois eso, cambiastes un pouco o formato, tedes máis espaciadas as bandas e máis días. Sí, iso advén da experiencia porque é unha matada e non se disfruta tener 10 grupos por día e a verdade sí que dá máis oportunidade a xente encontrarse, que realmente creo que é o punto central de isto, que nin verdade nin quero chamarle un festival, si ben que é un festival porque ten pulseiro e todo demais, pero si un encontro. Eu vexo isto como un encontro e a partir dos encontros saen pois novas ideas, novos proxectos entre xente que comparte pois gustos e opinións. Bueno, e tanto, así que aí falamos do Galician Cult, por certo, recorda a xente as datas, prezos de entrada. Pois agora a reserva só ten un precio, ten varios precios, pero o diario son 18 euros para cualquier día do 26, 27 de xuño ou 18, 19 de setembro. Cada fin de semana ou 2 días separados que queiras serán 30 euros e a entrada xeral serán 45 euros. Sendo que no propio día aumentan 2 euros a entrada diaria e 5 euros pois a entrada de 2 días ou a xeral no primeiro día, evidentemente. Para reservar, pois podedes escribir ao meu número, que está ali no o 624 701 186 por WhatsApp ou Telegram, ou enviar un mail a galaesencult@gmail.com ou directamente por mensaxe por o Instagram de Galaesen Cult. Se pode reservar por esa maneira, de forma directa e sin intermediarios, directamente aquí o coordinador aquí da cousa. Obviamente que isto é organizado por mí, pero hai outra xente que participa no xeral, o Chomi con o sonido, o Soto das Cantigas do Pozo, a plataforma que os entrevistasteis hai un mes, creo, así, de Braga, que tamén leva o son e a coordinación dos grupos, e moita outra xente pois de Monzón, de Vigo, e do propio barrio de Valladares, que serán ellos a acollernos da Simple Class, que é un proxecto que aconsello moita xente pois a pasar ali e a aportar, sobre todo se sois de Vigo, que é moi interesante. Bueno, pois pinta xenial e nada, moitas grazas por facer este tipo de eventos que sempre revitalizan o underground e dan a posibilidade a bandas pois pouco coñecidas de poder facer bolos e ter aí un directo interesante con, me supoño que estades esperando veña bastante xente, non? Pero ben que sí, porque hai que pagar as xontas, hai que pagar os grupos, así que veñade e nada, hai espacio para todos e será bastante genial e os prezos das bebidas serán populares e nada, aproveitade que xa que non hai canecas a visitar outros sitios e claro, te agradezco aquí Pati a Galicia Metálica por facer o mismo que me distí de apoiar o underground
e de facer vivir esta roda viva. Pois sí, hai que apoialo porque senón non nada axuda. Se non somos nós para axudarnos, pois bueno, mal andamos. Así que axudándonos e recordándoos que tedes aí unha data interesante no Galician Cult. Moitas grazas, Mora, por esta pequena entrevista para poder coñecerte un pouquiño mellor, tanto a cabana de Tebra, en Tomiño, como este Galician Cult. E máis nada, non sei se queres comentar yo algo a xente ou recomendar algo. No, ya tengo que terminar por agora que me están aquí requerendo no traballo. Moi ben, pois veña, apertas grandes. Chao, chao. Galiza Metálica abre a conexión latina. Sangue quente, ritmo salvaxe e furia que non pide permiso.
Recorda que estás a escoitar o Galiza Metálica na edición 153 Conexión Metálica. Estivemos a escoitar unha entrevista con Moura, que como vistes estaba aí super ocupado. E por demais decirvos que agora acabades de escoitar a Congrio, unha banda brutal da zona de Vigo que fai unha mistura de groove metal e metalcore. Sim, eles são uma banda relativamente jovem, de 2024. Estavam, digamos, a merecer o lançamento deste trabalho há algum tempo, porque também são uma banda que tem tocado bastante ao vivo, pelo menos estou sempre a vê-los em muitos cartazes, e estrearam-se finalmente com o EP este Adeptos Digitales. Encántame. De verdade, non podo deixar de escoitalo e espero que a vos pase o mesmo. E agora nos vamos para o Brasil, que te parece? Sim, acho que é uma excelente proposta. Mais uma viagem até ao Brasil, não é? Non só unha viaxe, sino tamén un cambio totalmente de sonoridade, porque nos vamos a meter aí en heavy power metal, que te parece? Acho que é uma excelente ideia com estes da Eaton Seat. Exacto, e o seu The Magus. Vamos a escoitar a esta banda activa dende 2022, brasileños, e vos digo que non vos van a defraudar. Explora os teus límites.
Coñece o teu ambiente. Mira as bandas que tes ao redor. Coñece de quen están falando nos cartaces. Escoita o Galiza Metálica. Dime qué
Estivemos xa para rematar nesta segunda hora do Galiza Metálica recordando a grandes bandas que ademais acaban de sacar cousas novedosas. Estamos falando de Crisálida, unha banda dende 1997 que levan. Sim, quase 30 anos, não é? Pois. Por aí, com Cíntia Santibáñez. Sí, que é a quase súa das vocalista. guitarras Ibáñez. Sí, é unha banda de Santiago de Chile e que ademais fan un progressive metal brutal, bonito, ben feito, unha voz poderosísima. Estivemos a escoitar El Niño de El Plomo e agora vamos a proseguir en ese Para a reta estilo, final, non é? sí, con unha banda brasileña brutal que non é que propiamente sea unha banda brasileña, sino que é unha colaboración. Sim, uma colaboração com o Edo Falacci, uma das grandes vozes, não a maior voz masculina no Brasil, dentro deste género. Ele que é bem conhecido pela sua participação com os grandes Angra. Oh, yeah. E ademais cunha colaboración con Verónica Bordachini, que colaboran na canción que imos a escoitar, Mira, que se lanzou pois aínda fai nada en este 2026. Sí. Bueno, e para rematar xa, pois vamos vos a deixar cunha banda da casa, unha banda da zona de Bueu que próximamente van a facer unha entrevista aquí no Galiza Metálica falándonos dese cambio tan radical que fixeron de facer música en inglés a pasar a facela en galego. Estamos falando de quen? Cidade dele, claro, uma banda que também roda bastante por aí em termos de espetáculos ao vivo, não é difícil encontrá-los a tocar, e uma banda jovem e bem promissora. Así que vamos a rematar con metalcore de Teño o Corazón Roto.
Un saludo de Leija del Carroñero a Galiza Metálica y a SOS Metal Radio Show. Hola, ¿qué tal? Soy Leonor Marchesi, cantante de la banda Ido. Envío un fuerte abrazo a todos los oyentes de Galicia Metálica y SOS. Fuerte abrazo para todos y muchísimas gracias por la invitación. Somos The Goat, esperamos que disfrutedes da nosa música e dos nosos concertos. Un saúdo e aperta enorme a toda a audiencia de Galicia Metálica e dos Heavy Metal Radio Show.
Galiza Metálica, en Antena Niño na 106.0 FM, en Braga, Portugal, luns a medianoite e domingos a 1. A noite obedece o metal. Galiza Metálica. Escondido detrás de las murallas, pagando el precio de
Comenzamos ben forte esta terceira e última hora aquí no Galiza Metálica con Pati Castro e Filipe Marta. Recordade que estamos repasando esta conexión metálica nesta edición 153. Estivemos cunha banda de Chile, da zona da Araucaria. Estamos falando de Imbuche. Death Groove e Metal experimental, hein? Oh, Olha a qualidade da coisa. Sí, ademais, muitas influencias. Hai que decir que este nome, Imbuche, ven así, algo así como ser como guardián de la cueva o algo así. Guardián de la cueva de los brujos. Bueno, e que cuidado o que pode decirse en idioma araucario. Sim, é certo que os bruxos também têm que ter um guardião para estarem a fazer os seus rituais e as suas cenas, não é? O voodoo e o que quiserem, não é? Se non entra calquera e fastidia yo. Estraga aquilo tudo, não é? As poções mágicas. E despois vamos a viaxar ata Colombia. Vamos. Porque ali vamos a escoitar bo thrash metal, porque aínda que é un tema de 2014, cando escoitei dixen, isto ten que estar aquí, sí ou sí. Vamos a falar de Metrallo. Sim, uma banda brutal que inspira a sua força da propagação dos hipopótamos do Pablo Escobar, que andava a destruir tudo, não é? Como para lá 2 ou 3, agora invadiram aquilo tudo. E, como non, vamos a escoitar ese 1% de hipopótamos. Sim, 1% só. São muitos. Uma banda de 2010. Sí, xa levan uns cuantos anos e aínda que non están moi activos, creo que tamén fai falla recordalos. Metrallo e o seu 1%. Sin excusas ni
Seguimos no Galiza Metálica dándolle para que ti non só coñezas do underground galego, non, senón do ibero latino, porque fai falla coñecer moito máis que o metal que aparece nas grandes publicacións e do metal que aparece nos cartaces dos grandes festivais. Non, hai moito máis metal, moito máis aló, e aquí estamos. Hai moito máis. Creo que un programa como Galiza Metálica ou como SOS veñen a falarvos deso mismo, de que hai moito máis, que hai que estar abertos e abertas a escoitar moito máis e, sobre todo, a coñecer a bandazas que acaban de sacar temazos como este Santo del Plomo de Medical Negligence. Sim, uma banda de death mexicana que sabe fazer a cena com muita intensidade desde 2016. Oh yeah, bueno, brutalísimos, puro death. Agora nos vamos a quedar por México porque ali, aparte de haber unha escena brutal e de ser un país que, vamos, que eu creo que polos 4 costados reventan da de bandas boas que teñen, vamos a escoitar hardcore, metal e unha mistura aí de beatdown que ben interesante. Vamos a falar de quen, a ver? Beneath the Horror, desde 2007. Exactamente, unha banda que nos chega con moita forza e ademais con unha novidade, Hasta que sea mañana. ¿Cómo te explicas que todos te digan cómo es que debes de vivir? De verdad no los percibes buscándote cada idea, cada punto sentir. Latima y algo de alcohol que le pusieron que escuchar. Sin pensar que vestir. Solo otra vez de buscar la vida de los demás, de poder calcular si es feliz. Solo otra vez de ti. Hoy es el peor día de la humanidad, hasta que sea mañana. Es el peor día de la humanidad.
Escoitas o Galiza Metálica en Radio Filispín na 102.3 FM en Ferrol e Terra de Trasancos. Os venres ás 16, o metal libera o seu espírito máis salvaxe no Galiza Metálica. Non podía ser de outra forma, quedamos en México porque ali están os nosos queridísimos del barrio. E digo queridísimos porque acaban de sacar un pedazo de álbum que, vamos, é todo aproveitable. Sim, estes Del Barrio são um pedaço de banda, Latincore, ao mais alto nível. Eles que inspiram outras tantas bandas, falo de Loco Muerte, por exemplo, é uma das inspirações do seu Chicano Mosh Style. Sí, estivemos con un tema que é un pouco complicado de pronunciar, sí, pero sí, bueno, força, Tatelcuchi, algo así. Sim, eu sabia que conseguias. Estás muito habituada a pronunciar mexicano, não é? Sí, a pronunciar cousas que nos
sei pronunciar en remo. Sim, Eso tens ido a seguro. visitar aquelas pirâmides e aquelas cenas aztecas, portanto, és fluente no mexicano. Sí, eu creo que en cuestión de idiomas fai falla tirarse un pouco a piscina e non pensalo tanto, porque moitas veces por moito que o pensas como que cada vez colles máis respeto e ao final acabas sin poder practicalo. E diz-me uma coisa, Pati Castro, este título tem algum significado em especial? Pois Quase non sei. parece uma divindade daquelas E que aztecas, non é? todo o álbum dos del barrio estaba dedicado a determinadas cousas, así que non sei, se me das aí Pode un ser. pouquiño de tempo, pois che busco un pouco máis de Sim, información. Vai lá buscar, vai lá. No, ahora non, despois. Agora quero che falar dunha banda colombiana que tamén acaban de sacar unha novidade e eles son Decor. Mais uma banda certamente muito interessante e este A Plague Called Humanity, olha que título perfeito, uma praga chamada Humanidade, não é? Oh, yeah, uma banda que iniciou as atividades em 2002. Sí, unha banda, por certo, de thrash metal e death metal, así que vide preparadiños e agarradevos os machos como andáis. saúdo para os ouvintes de Galiza Metálica e os Sos Heavy Metal Radio Show de Adrián, vocalista e guitarrista de No Chilling Sexta Voice. Fuerte y un saludo a Pati y a Felipe. Daros las gracias por todo el trabajo que hacéis con las bandas emergentes, tanto en Portugal, en España, como internacionalmente, con vuestros programas Galiza Metálica
y eso es Heavy Metal Radio Show. Un saludo para vuestros oyentes gigantescos. Soy Black Jesus 666 de Vatican Spectrum. Os queremos mucho, ¿vale? Un abrazo gigante. Estivemos a escoitar a Bernal. Recordarvos que estamos no Galiza Metálica Conexión Metálica. Estivemos cunha banda argentina ben coñecida que leva activa dende 1993. Sim, uma banda que não necessita qualquer apresentação. Eles são certamente uma das bandas mais poderosas da cena argentina e também da América Latina. Sí, estivemos degustando Regresión al Caos. Y ahora nos vamos a ir para México. Pensei que era para o caos. No, porque ali nos espera unha bandaza brutal. Calaveraza. Isso aqui é pronunciar, digamos, o mexicano, é? Sí, bueno, é unha banda mexicana de metal prehispánico. Así que, bueno, pois esperádevos unha lingua propia e que sobre todo que o fa moi ben e con unha filosofía ademais super boa, porque este death metal feito xa de 2012 que levan esta banda nos veñen a presentar un tema brutal que se chama Nicat Ashan, que é algo así como aquí e el agora. Aquí e el agora, como el carpe diem, vive o momento. Sem dúvida, vou pronunciá-lo no verdadeiro galego, aqui e agora. Ah, por certo, algo que me recomendaches antes que non sabías de que iba o tema este del barrio. Este é o barrio. Sí, o Tatelcuchi é a deusa da terra e do ceo. Viña a significar eso. Aliás, as bandas, digamos, sul-americanas apoiam-se muito nessas temáticas, principalmente as mexicanas. Como não é? para non facelo, imagínate, claro, coa rica riquíssima historia. Sim, sim. E é uma coisa interessante porque em termos de Portugal e principalmente da Galiza também temos muitas coisas relacionadas, desde lendas, as cenas celtas, da terra, muita coisa que por vezes não é nada aproveitado. Pois non, e como estamos vendo, pois cada vez máis bandas metaleiras están reafirmando os seus propios orígenes e dándolle unha nova vida a esa cultura para que non quede esquecida. Así que vamos a escoitar ese Nican Achan, el aquí y el ahora.
Galiza Metálica na Radio Piratona na 106.1 FM, mércores ás 10 e venres ás 12. Vigo arde a golpe de Galiza Metálica. E tócanos seguir buceando pola zona de Brasil, porque aquí nos vamos a topar unha banda que acaban de sonar agora mesmo, que é unha mistura metal alternativo, tamén hai un pouco de post, levan activos dende 2007 e estamos falando de Pense, unha banda brasileña ben interesante. Sim, aquí como colaboração com o Gabriel Zander. Trouxeronos Autodefensa, un tema ben lindo que ademais acaba de sair non fai moito. Quedándonos na zona de Brasil, nos vamos a desplazar a São Paulo, porque ali nos vamos a topar a Bullet Bane. Mais uma daquelas bandas que já anda a fazer barulho na cena desde há muito tempo, neste caso desde 2009. Oh, sí, nos vamos a escoitalos co seu Ecos da Memoria. Antes de me reerguer, me
Xa estamos na recta final. Moitísimas grazas por acompañarnos. Eu son Pati Castro e estivemos aquí con Filipe Marta do SOS Heavy Metal Radio Show. Moitísimas grazas pola túa compañía, Filipe. Obrigado eu. Foi mais uma viagem incrível nesta noite à descoberta de grandes sons. Sempre a abrir, sempre a queimar, sempre a detonar. Exactamente, estivemos na zona de México porque ali facíame falta recordar a unha banda e un temazo que a mí me flipou. Estamos falando de Hijos de Nadie de Lethal Creation. Mais uma banda antiga desde 2009 fazendo bom metalcore. Oh yeah. E agora, xa para rematar, nos vamos a quedar con unha banda argentina e con outra banda mexicana, que te parece? É uma excelente proposta, principalmente a segunda, com uma colaboração fantástica. Pois sí, primeiramente hai que presentar os primeiros que van a sonar, que son Descarnado, con deathcore desde Argentina dende 2010, creo que levan,
vamos a escoitar Espécimen Apto. Está apto para ser rodado. Sí, apto para ser fecundado, quen sabe. Tamén. Vamos a despedir, sí, esta vez con Centauro, cunha colaboración con Tulcas. Sim, outra banda mexicana, uma das mais poderosas bandas mexicanas da atualidade, sem dúvida alguma. Estes Centauro lançaram este tema em colaboração no passado dia 1 de maio, uma banda que já anda aí a praticar agressivo thrash metal desde 2009. Oh yeah, e con Fuego Cruzado nos vamos a despedir, recordándoos que, por favor, poñadesvos en contacto co Galiza Metálica a través das nosas redes sociales ou a través do mail galizametálica@gmail.com e que xa sabedes, aparte de despedirnos de Filipe, darvos as grazas por estar sempre aí apoiándonos, pois que máis hai que decirles a esta xente? Que voltem na próxima semana ou escutem o Galiza Metálica nas plataformas digitais. Exactamente, e sobre todo que a mentras que vayan aos concertos, que merquen música e que fagan o posible para que Galiza siga sendo metálica.